Bueno, isto é a imaxe importante. E imaxe importante tamén a que captamos, atención, no mar. Uns mariñeiros pillados na hallada empregando uns cacharros para capturar polvo, algo totalmente prohibido. Parade de tirar os cacharros. Patrón, non facer caso é peor, Pois é a STA que se atoparon os axentes do Servizo de Gardacostas, xa vedes eses mariñeiros tentando botar ao mar e botando ao mar directamente esas capturas de polvo que fixeron de maneira ilegal. Fátima Pego, a ver, contanos esta STA, cando se fixo, cando ocorreu e onde ocorreu? Pois, compañeira, foi o pasado xoves moi pretiño da Costa da Guarda. Ali os axentes do Servizo de Gardacostas de Galicia interceptaron esta embarcación que viamos nas imaxes con base nesta vila pontevedresa. A tripulación estaba a capturar, a empregar estes cacharros que se empregan para capturar polvo de xeito ilegal. O Servizo de Gardacostas deronllo aviso, deronllo alto, eles fixeron caso omiso ás advertencias e mesmo se puxeron violentos. Ata o lugar tivo que desplazarse a Garda Civil que levou esta embarcación ata o porto onde a amarraron e a precintaron. Eu quero saber, Sauro Martínez, moi boa tarde, patrón maior de Sanxenxo, en que situación está agora? Quen se vai facer cargo desta situación? Bueno, vamos a ver, instruye o caso hasta o final, Gardacostas de Galicia, evidentemente, é un caso, bueno, pois a verdad que ven nos peores momentos, son atitudes as cales son moi reprochables, non contribuyen a que, bueno, ese crecemento dos alevíns, dos futuros pulpos para o futuro, eso non axuda nada, son actitudes que non deben de ocurrir. Falaremos logo polo miúdo desas actitudes e tamén imos a explicar en que consisten estes cacharros e o por que se poden empregar nalgúns lugares de España e mesmo de Portugal, pero nas augas galegas están totalmente prohibidos. Insistimos nesa mensaxe, porque efectivamente hai outros puntos, tanto na península, tanto en España como en Portugal, que sí se poden empregar prohibidísimos aquí en Galicia. Yaiza, agora o vemos máis en profundidade aí en directo en Sanxenxo, pero contanos, que son exactamente os cacharros para capturar polvo? E, sobre todo, por que aquí están prohibidos? Por que son tan perigosos, para entendérmonos? Estes cacharros o que son as olas, as máis tradicionais son de barro, as máis modernas de PVC que están atadas aos cabos. Estas olas tíranse ao mar, entón o polvo confunde cun refuxio, cun lugar tranquilo para descansar. Que pasa? Precisamente, como confunde con un lugar tranquilo, di, pois mira, aquí poido eu desovar, non? Porque estou con esta tranquilidade. E iso é un problema moi grande para as crías. É dicir, os polvos desoban, esas crías que xa é unha especie que cada vez se teñen menos capturas, pois pérdense, e por iso esta práctica nas nosas costas é totalmente ilegal. Pois xa vemos que inda que sexa ilegal, seguimos vendo, Por eso está o Servizo de Gardacostas que están tentando vixiar en todo momento que nas nosas costas, que en Galicia se cumpra a normativa. Por eso, na Hora Galega, quixemos acompañar a un equipo na súa labor, acompañamos a patrulleira Mar de Galicia pola ría de Pontevedra e tamén pola ría de Arousa. Eles o que fan é, pois, investigar se todos os buques que hai neses momentos no mar, que están pescando, mirar que é o que pescan, que todo sexa legal e que todo tamén pois chegue ao talle permitido. E ollo porque estivemos con eles e algo de ilegalidade atoparon. Raquel, ti és axente de Gardacostas e acabades xa de incautar, non, estes polvos en só 2 embarcacións inspeccionadas, non? Sí, a segunda que inspeccionamos xa iba a Nasa do Polvo, levaba aproximadamente 40 kilos de polvo, nun capacho, debaixo de outros capachos, tiña 5 exemplares que son menores a talla, que, bueno, como se pode observar, son ainda inmaduros. Bueno, ahora estamos entrando na Ría de Arousa, aquí na zona de Meloxo, para ver si levantamos aparellos ilegales que perxudican o que é a protección dos recursos. Incautamos 190 nazas de ferro tipo polvo, un total de 9 kilos de polvo que se devolveron ao mar por estar aínda vivos, medio kilo de nécora. En algunhas zonas concretas pois hai algunhas bandas organizadas para utilizar artes antirreglamentarios ou ilegales como
no día de hoxe. Entonces o que fan é non balizalos, non marcalos coas inscripcións de folio e nome, que é o que está reglamentado. Pois as nasas que teñen capturas se devolven o máis rápido posible ao mar para non estresar as especies e moitas delas non matalas. Bueno, pois xa viste esas imaxes, escapando, tirando os cacharros ao mar e mesmo vociferando. Nas imaxes que vemos deste barco da Guarda, a verdad que non se ve moita colaboración por parte dos mariñeiros. Foi un momento moi tenso, mesmo os gardacostas tiveron que chamar a unha patrulleira da Garda Civil. Pero é verdade que contra o final dese vídeo vemos un intento de aproximar posturas. Dinlle os mariñeiros aos gardacostas que son compañeiros e que mesmo poden ir tomar unha cerveza xuntos. De verdad, estamos facendo peor. Da igual. Da igual. Miras a televisión, tío. Non te collen con produto a bordo, ni con material, non pasa nada. Non somos personas, no, igual que a vos, Sí. Somos compañeros e un día tomamos unha cerveza xuntos. Hai que falar un pouco... Te estamos dicindo que pares o barco e non paraches, non? Bueno, chame moito a atención destes mariñeiros, que nun primeiro momento, inda que lle din dende gardacostas que paren, eles fan oídos xordos, seguen lanzando todo o produto que tiñan no barco ao mar, e despois mesmo se fan certamente os doridos, dicindo que, bueno, que todos son mariñeiros e que poden chegar a un acordo. Hoxe estamos en Sanxenxo. Fátima Pego, ti estás co patrón maior e queremos saber de verdade que opina da actitude destes mariñeiros. Pois sí, compañera, estou aquí con Sauro Martínez. Contanos, Sauro, que opinas destas imaxes, desta actitude destes mariñeiros que estábamos a ver? Bueno, pois evidentemente non sei o nome do barco, pero vin o caso é totalmente reprochable porque levamos unha aposta moi grande de cofradías e consellería e as federacións en 3 meses de veda para recuperar ese pulpo en Galicia, que é algo tan importante non só para nós, sino para o cidadano que ten dereito a que haya pulpo e o poida comer. Entón, pois parecenos mal, claro. Actitudes como esta tiran pedras sobre o vosso propio traballo, non? Sí, aí está o tema. Estamos nun momento difícil, chamanlle cambio climático ou cíclico, o asunto é que tomar medidas drásticas para que, bueno, pois os recursos se recupere, tomáronse, entón evidentemente isto non debe suceder. Hai que respetar esas decisións, e aí temos a un dos protagonistas, que é ese cacharro do que falábamos, de que en algunhas augas sí que está permitido, e en Galicia non. Brevemente, Sauro, por que nos sitios sí e noutros non? Correcto, é unha gran pregunta que a veces os ciudadanos necesita e debe saber. Galicia ten 4.572 barcos, por exemplo, toda Andalucía ten solo 1.500. Deses 4.500, 1.500 andan exclusivamente ao polvo, e aparte outros que tamén andan a nécor, que tamén capturan. Se aquí todos anduvéramos con cacharros, non habría un, porque apenas toca moi pouco espacio, moi pouca agua. Polo cal, calquer cousa que a cría non poida facerse adulta, non se debe de consentir. Somos moitos e iso está totalmente prohibido. As nosas artes permitidas son estas. Esta é a NASA de sempre. A NASA de toda a vida, en donde a hembra entra o que a cobijarse, entra a comer, pero non a desovar. Polo cal, en Galicia totalmente prohibido, porque senón non hai oportunidade a que o polvo se reproduzca. E cal é o conflito con Portugal? Porque en Portugal sí que está permitido, está moi pretiño de aquí, e por aí pode vir ao mellor a confusión. Bueno, vamos a ver, Portugal ahora mismo entrou por primeira vez na súa historia nunha veda cal é moi criticable, porque non traen estes cacharros para a terra, eles din que o deixan no mar porque así reprodúcense as femias. Mentira, o que ocorre que si se sabe que están traballando porque o fan por zonas e que fixeron meter en España pois moitísima cantidad destes cacharros, non? O cal xa levamos vendo os últimos meses como Gardacostas de Galicia lucha incesantemente, está traendo seguido cacharros. Creemos que Portugal está sendo, bueno, un país veciño, amigo, moi pouco solidario cos pescadores galegos. Pero quizáis por iso ese enfado de algúns pescadores, non? Correcto, de sempre, eu xa levo para 20 anos casi de patrón, ainda me falta un poquinho, e de sempre escoitei como na Guarda están moi cabreados. Por que motivo? En Portugal traballan o fin de semana, métense dentro cos cacharros e nós aquí temos que andar coas nasas. Eso non justifica que se anden cos cacharros, ojo, pero claro, están cabreados porque están vendo como se meten as nosas aguas. Que ocorre? Que nós temos unha eficiente, bueno, tanto Gardacostas como Guardia Civil, pero eles ali están apenas teñen vixiancia, polo cal fan o que queren, non? Algo había que facer, evidentemente, a quen lle toque esa materia en política exterior de pesca. Pois moitísimas grazas, Sauro Martínez, como sempre, patrón maior de Sanxenxo. Compañeiro, pois aclarado queda estes cacharros e, sobre todo, esa actitude reprochable e ilegal desta embarcación.